Para os que non a coñezan, para os que non coñezan a comarca de Ferrolterra, dicirlles que Esmelle é unha parroquia de Ferrol, que está algo alonxada do centro de Ferrol, e cecais por iso ainda conserva boa parte do patrimonio de toda a comarca de Ferrolterra. Pero como estas cousas non se conservan en perfecto estado por elas soas, máis ben todo o contrario, os veciños puxeron en marcha o proxecto Esmelle xa dende hai uns anos. Unha iniciativa que mesmo xa cadou algún premio. Hoxe, a nosa compañeira Laura López está ali no Muiño de Otero. Laura. Hola, que tal? Moi bo día. Si, a verdade é que hoxe nos viñemos a un pobo tan bonito, fai un anaco, os veciños quixeron ensinarnos todas as cousas que están reconstruindo. A verdade é que demos unha volta e quedamos namorados deste pobo de Esmelle, porque contamos iso, que aquí en Esmelle os veciños quixeron recuperar pois parte dos 22 muiños que teñen, algúns camiños, estradas, regatos, pero ademais é que están tentando recuperar o seu patrimonio inmaterial. Para iso recollen fotografías da xente que vivía antes en Esmelle, das lendas do pobo. En fin, que por todo iso veñen de estar seleccionados para o concurso internacional de boas prácticas da ONU, das Nacións Unidas. Así que, se vos parece, logo falamos cun veciño, porque a verdade é tan bonito como comenzaron todo. E, bueno, claro que, por que non, é unha inxección de enerxía para todos os povos que queiran seguir o seu rastro. Moi ben, moitas grazas, Laura. Se o están preguntando e non o coñecen, sí, é tan bonito como parece Esmelle. Ben, pois imos logo por segunda vez ata Ferrol. A ver se a nosa compañera Laura López nos conta algo máis dese proxecto Esmelle para conservar o patrimonio histórico e natural desa parroquia e inmaterial tamén. Porque en Esmelle hai máis, moito máis, Laura, que a unha fermosa praia, Home, pois é que precisamente o que non nos deu tempo a coñecer foi a praia, pero agora mesmo estamos nunha desas zonas que recuperaron, o Parque Merlín, ao lado do Muiño do Otero. Estábamos aquí de conversa con Rafael Beceiro, moi bo día, coordinador do proxecto Esmelle. Hola, bo día. Noraboa. Moitas gracias. A verdade é que é precioso. Pois sí, bueno, home, traballamos para que sea bonito, non? Contanos como comezou todo, como foi a iniciativa dos veciños. Bueno, isto comeza un pouco no ano 2003, facemos unha pequena publicación para unha revista, para unha festa, e, bueno, un pouco nos sorprende que en Esmelle xa 22 muiños, non? Porque, claro, moitos estaban pois con silvas e tapaos e non se sabía deles, non? Entón, a partir de aí, pois empezamos un pouco a pensar o que se podía facer con eles, nombramos unha comisión, negociamos cesións cos propietarios, conseguimos algunhas cesións, as primeiras duras, non? Pero nos lo ceden, e a partir de aí, pues, como as administracións tampouco espabilaban moito, pues decidimos empezar nosotros a restauralos, non? Pola vosa propia iniciativa. Exactamente, exactamente. Sí, aquí parece que hai un pouco de tradición deso, non? Porque, bueno, nos anos 50 abríronse estradas co traballo dos propios veciños, despois nos anos 70, 80 o local social se fixo íntegramente co traballo veciñal, traballando os domingos pola mañá. A nosotros os domingos nos gusta traballar. Ou seja, que os domingos era para o colectivo, digamos, non? Exacto, exacto, sí, incluso había cousas curiosas, como por exemplo que xente que non podía vir, non? O compromiso era tal que había xente que se non podía vir a traballar, pois pagaba un home para que viñera no seu sitio, non? O sea, estaban comprometidos, e agora tamén se está comprometido, non? Somos un grupo de uns entre 20 e 30 solemos vir, bueno, que non faltamos, non? Nos gusta moito o tema e non faltamos. E agora as imaxes que estamos a ver son do Muiño. Recuperaste descantos, estes estades a recuperar? Vamos a ver, temos recuperados totalmente dous, que son este Muiño do Otero e o Muiño das Salgueiras. Estamos traballando no Muiño da Lavandeira, que, bueno, está bastante avanzado, e no Muiño do Ferreiro, que é o muiño máis grande que temos aquí, e onde queremos, pois, un pouco centralizar, non? O que pois, facer poñelo a funcionar, facer unha aula didáctica, un pequeno museo etnográfico. Tamén estades a recuperar o patrimonio inmaterial, non? Contame esa historia tan fermosa da casa na que atopaste desas fotos. Sí, bueno, pois fai uns anos houve unha casa aquí dunha persona que se chamaba Serafín Lorenzo, vendeuse, entón o novo dono encontrou nun fallao pois un caixón cheo de negativos, non? Porque este Serafín Lorenzo é unha persona así moi peculiar, que andaba sempre coa cámara colgada e recorría pois a parroquia e os arredores, non? Entonces decidimos revelar esos carretes, a ver o que tiñan, e, bueno, a nosa sorpresa foi que desde os anos 40 en diante, pois aparecían
retratos de persoas que xa non están con nós, festas de antes, un montón de imágenes. Bueno, fixemos unha exposición que tuvo moito éxito con eso, e temos esas fotos como un tesouro, claro. Claro que sí, a verdade, claro que non. Pois moitas grazas, Rafael, moi amables, a verdade que sí. A ver se atopo a cámara para poder despedirme. Ai, vexo que temos que subir aquí polo camiño. En fin, Xesús, que moito ánimo lles damos neste proxecto que teñen coas Nacións Unidas, e a verdade é que isto que sexa pois un impulso para todos eses povos abandonados que se están a perder, porque se perden, pérdese tamén un pouquiño de nós con todos eles. Pois sí, canta razón tes, Laura. Téñeno difícil, pero bueno, dende aquí toda a sorte do mundo, a ver se ya podemos dar para que gañen ese premio da Organización das Nacións Unidas.